O convento de Santa Clara pechou as súas portas no ano 2017 e dende entón o Concello de Pontevedra sempre mostrou o seu interese en adquirilo. Durante estes anos esta opción parecía non ser de todo viable, pero a situación mudou nos últimos meses. O edil de Patrimonio Histórico anunciou hoxe que o goberno local está a negociar a súa compra. As monxas das Clarisas, da Orde das Clarisas, transmitíronos que ven con moi bons ollos o que o convento pase a mans do Concello. Poñer o convento a disposición do pobo. O convento de Santa Clara conta cunha superficie de máis de 12.000 metros cadrados e o inmoble é protegido e catalogado como un ben de interese cultural. Justamente por iso podería ser complicado levar a cabo algunhas obras no seu interior. Nos próximos días, os técnicos municipais visitarán estas instalacións para comprobar de primeira man o seu estado. Hai que revisar como está o edificio, a estrutura, que tipo de instalacións ten e como están, sobre todo para evitar sorpresas, non? Porque despois, a partir de aquí, haberá que facer as valoracións económicas. Levar os técnicos ali e que faigan un informe tamén nos vai servir para despois poder ir a Patrimonio e ver que é o que se pode facer. Segundo informou o Xaquín Moreda, aínda non hai ningunha oferta económica sobre a mesa, pero polo de agora, o Concello de Pontevedra é o único interlocutor. Dispoñeríamos dunha zona verde, dun edificio de gran valor histórico, nunha ubicación óptima, ao lado cerca do río, pegado á Praza de Barcelos. O Concello seguirá negociando a compra deste convento nos vindeiros meses, co obxectivo de poder abrir canto antes este espazo a todos os pontevedreses.